O presidente do PPDG arroupou os candidatos populares da Pobra, Ribeira e Boiro nos distintos actos celebrados este domingo na comarca. Un dos máis multitudinarios foi o mitin central de Ribeira, onde destacou a valía do candidato Manuel Ruiz. Estamos moi cerca do obxectivo, moi cerca de darlle a Manolo a maioría que necesita para poder gobernar, nunca con comodidade, pero sí con firmeza, con convicción, sin ter que renunciar a absolutamente nada, dedicando todo o tempo a mirar para diante, dedicando todo o tempo a que se necesita aquí, que se sigue necesitando moitas cousas, a consolidar o que se ten conseguido, pero a intentar conseguir moitísimas cousas máis, en competencia con todos os demais. Volvo a decir, quen sabe priorizar, quen sabe planificar, quen sabe facer as cousas con tempo e a sabe explicar e ten a vena política e a maneira de facer as cousas de Manolo Ruiz ten as cousas moitísimo máis fácil. Pola súa banda, o candidato pediu o apoio á cidadanía para poder gobernar con esa maioría necesaria para seguir construindo a Ribeira do futuro. E agora vos pido que me axudedes, que non vos confiedes. Eu nunca me confiei. Eu podo falar con todo o mundo. Eu non discrimino a ningún grupo municipal que este na corporación. Podo falar absolutamente con todos. Hai grupos que din que comigo xa non queren falar. Por eso, eu quero construir esta Ribeira entre todos. E para construir a Ribeira entre todos, só vale un partido que sabe falar con todos. Ese somos nós. O resto nos queren excluir. No acto participaron tamén o presidente provincial do PP, Diego Calvo, e a conselleira de Política Social, Fabiola García, que vai pechando a candidatura do PP ribeirense. O seu remate, o presidente do PPDG desprazouse ata Boiro para participar nun xantar de campaña xunto co candidato Fernando García Dieguez.